Después que parece que vamos aquí. Estamos aquí. No, moi ben. Que era que chova? Sí, Pontareas está fatal. Xa fai falta, Pontareas ayer Xa estaba. As carreteras, Podía un cachín de faixa, total vai quedar a faixa libre. un trociño vai quedar a Ervillas, famoso, Aí si non está famosos, ladeira. Si, ten que ser un fungo, Claro. este ano foi moi húmido. Hola, encantada, encantada. ¿Cómo estás? Bien. Muy bien. O monte de Chenlo é un monte da punta. Estamos intentando confinar un pouquiño o eucalipto, sí. Está máis ou menos contida, porque este ano tamén Castiñeiros, que nos deu o viveiro de Coruña. Chenlo ten moita pedra, engaña. É o único sitio que se diferencia de todo Porriño, porque realmente Estás no sotobosque que hai carqueixa, hai especies. Hoxe estamos aquí pois para ver as actuacións que estamos a realizar agora mesmo, unha que ven de acabar e outra que aínda están actuando, non? Dúas actuacións por un importe alrededor dos 80.000 euros que sirven pois para facer esa silvicultura productiva, facer podas, facer clareos e eliminar pois esas especies invasoras. Tamén dicir que na Xunta de Galicia ten a xestión pública pois aproximadamente dun 15% do monte galego, é dicir, 230.000 hectáreas están en xestión pública dun total de 1,5 millóns de hectáreas de monte que temos en Galicia, non? Desas 230.000 hectáreas, pois temos que dicir que a inmensa maioría están certificadas con selos de calidade, unhas 150.000 baixo o selo PEFC, alrededor das 50.000, de 40 a 50.000, pois co selo FCS, é algo moi importante, non? Porque o mercado demanda esa madeira certificada de calidade, non? Que é un traballo que estamos a facer intensamente dende a Dirección Xeral de Planificación e Ordenación Forestal e xa temos máis de 500.000 hectáreas certificadas en Galicia, non? Hai que poñer en valor pois esa riqueza forestal e ademais das liñas nos montes de xestión pública, como este no que estamos hoxe aquí, pois temos que dicir que temos outras liñas de axudas pois para as comunidades de propietarios ou para os particulares que poden facer achegar solicitar esas liñas de axudas para facer pois tanto silvicultura productiva como plantacións ou outras liñas de axudas que temos tanto para coníferas como para frondosas e reforestación dos nosos montes, non? Noutra eido completamente diferente xa ao forestal, pois tamén, xa que estades aquí, non, me gustaría facer unha mención especial ao sector lácteo. Sabedes que o día 1 se renovaron parte dos contratos lácteos de Galicia. Galicia é igual que é unha gran productora de madeira, máis do 50% da madeira do Estado sale de Galicia, pois máis do 42% do leite do Estado tamén sale de Galicia, non? Somos unha potencia en ambos os dous eidos e por iso é importante non recalcar que sabedes que eses contratos foron á baixa, unha baixa que dende a Consellería consideramos totalmente inxustificada, fixemos todo o diálogo posible entre as partes, coa industria, coa distribución e cos produtores, cos sindicatos, pero aínda así, pois, eses presaxios, pois, fixéronse realidade, non? E que estamos a facer dende a Xunta de Galicia? Pois, en primeiro lugar, e ante as denuncias de posible entrada
de leite de outros países, a maiores das inspeccións rutinarias que se veñen facendo dende a Dirección Xeral da PAC e da Cadea Alimentaria, pois implementamos un plan especial de control. Un plan especial de control que vai a ter varios enfoques, non? En primeiro lugar, a revisión de todos e cada un dos contratos por parte da industria para certificar que non hai incumplimentos. De habelos, pois esa información poñerase en coñecemento da Comisión Galega da Competencia para que actúe, de ser o caso, e tamén se farán controles estrictos desas cisternas que entren de outros países, tanto na calidade do leite que entra, como no precio ao que entra, para certificar que non hai competencia desleal. De haber indicios desa competencia desleal, inmediatamente poñeremos tamén en coñecemento desa Comisión Galega da Competencia ou, de ser o caso, da Comisión Nacional da Competencia e dos Mercados, non? Para, se é dentro do ámbito de Galicia, temos a competencia nós, se é fora da comunidade, pois entraría o Ministerio, non? E, por outra parte, certificar que se hai entrada dese leite, que pode ser lícito de terceiros países, que os envasados dese leite pois levan esa UE que é imprescindible de poñer. Non podemos, todos os envases teñen que reflexar cal é a orixe para facer unha trazabilidade dese produto. Estamos a facer esas inspeccións e decirvos que a día de hoxe pois temos 20 expedientes abertos nos que se está a traballar para protexer ao sector primario. E tamén quero dicir algo fundamental, non? Que nese diálogo a 4 partes, como dicimos sempre, é fundamental pois esa implicación por parte da industria. Moitas veces falamos de remuda xeracional, de apostar pola mocidade para que se incorpore ao sector primario, non? A mellor maneira é colaborar todos, por suposto a administración, pero a mellor maneira é pagar un prezo xusto por ese traballo para que animar, non? Aos máis mozos a que se incorporen á actividade agraria ou gandeira, neste caso.